Triatlón de longa distancia, triatlón cross, duatlón, aquatlón e aquabike. Son as 5 disciplinas que no 2019 celebrarán en Pontevedra os seus campeonatos do mundo. O ITU Multisport Festival de Triatlón convértese así en todo un reto. Una cosa para nosotros muy importante. Este es sin duda el proyecto más ambicioso y más complejo al que se enfrenta la Federación Española de Triatlón en su, no sé si larga historia, 30 años, pero creerme que organizar un campeonato, 5 campeonatos en uno, tiene una complejidad importante y denota mucho la ambición que tanto el Ayuntamiento de Pontevedra y las instituciones, la Xunta y la Diputación y la Federación Española con la que abordamos este proyecto. As cifras que deixan as previsións son mareantes. Máis de 4.000 deportistas permanecerán durante 10 días en Pontevedra e o seu entorno, acompañados case sempre das súas familias. Vamos a participar pues, tanto a Xunta de Galicia como a Diputación, como a Federación Internacional e a Federación Galega, porque este é un tema que trascende ao Concello de Pontevedra. Estamos a falar probablemente de máis de 4.000 deportistas durante 2 fins de semana e a semana intermedia, o sea, 10 días máis ou menos, e que probablemente mova por encima de 10.000 personas. Por lo tanto, Pontevedra non é capaz de acoller a tanta xente e isto vai a afectar a provincia de Pontevedra, prácticamente toda, especialmente as Rías Baixas, pero tamén a Galicia, non? Hoxe constituíuse o comité organizador do evento no que, ademais do Concello das Federacións Española e Galega de Triatlón, están representadas tamén Deputación e Xunta. Penso que temos todos os ingredientes para leválo a cabo con solvencia. Temos vos atletas, referentes no mundo do triatlón a nivel mundial. Temos pois, unha organización aquí en Pontevedra que xa demostrou en varias ocasións que é capaz quen de levar adiante estes eventos con garantía e con solvencia. Temos apoio institucional. As persoas, ademais, que participan, os lugares de onde veñen, Canadá, Estados Unidos ou como pode ser Inglaterra, ademais son visitantes con unha alta capacidade adquisitiva, son visitantes con un alto nivel, non só deportivo, senón tamén cultural. O que si xa ten o evento é mascota. O comité escolleu a imaxe dun loro con moitas cores, que resulta ser o neto deportista do loro pontevedrés máis ilustre, Rabachol. Aínda está pendente de bautizar.